Saúdos, que tal? Boas tardes. Ryanair deixa de operar hoxe oficialmente voos a 7 destinos en total. A partir desta medianoite comeza a temporada de inverno e a compañía irlandesa tamén reduce frecuencias en 4 cidades máis dende o aeroporto da Lavacolla. Isto supón unha reducción drástica, sobre todo de prazas. En nada vemos todos os detalles. Os Estados Unidos aumentan a súa presenza militar no Caribe nunha das operacións máis grandes dos últimos anos. O portaavións nuclear Gerald Ford xa navega cara á rexión, mentres miles de soldados, buques e avións reforzan o dispositivo. Toda a operación se coordina dende a Florida. Son un membro máis da familia e cada vez son máis numerosos. Falamos das mascotas, especialmente dos cans. Xa teñen de todo, ou de case todo. No telexornal veremos as últimas novidades dedicadas para eles. Este 2025 marca un punto de inflexión. O aeroporto de Santiago ve como perde cada vez máis viaxeiros. Esta é a imaxe hoxe da terminal Compostelá, no día no que saen os últimos voos de Ryanair. Son os últimos billetes da compañía irlandesa cara a destinos como Alacant ou Mallorca. Mostradores pechados e pouco pasaxeiro, sobre todo peregrinos. Redúcense milleiros de prazas que deixan a Lavacolla moi por debaixo das cifras doutros anos. Estamos a menos de 24 horas de que comece a temporada de inverno nos aeroportos galegos e este ano pérdense moitas prazas. E nisto ten moito que ver a marcha de Ryanair. As conexións que van ver no seguinte mapa son as que existían ata o de agora, que a compañía irlandesa na campaña de inverno. A partir desta medianoite desaparecen 7. Por exemplo, entre elas está a conexión con Alacante, que xa reforzou outra compañía como a Vueling. Sevilla é a única que mantén as frecuencias e temos outros 4 voos que sí que baixan semanalmente as súas frecuencias notablemente, pero que ainda se van manter. Unha delas, a conexión internacional, por exemplo, con Londres, que, por certo, é a que a partir do ano que ven, esa conexión que ven parpadeando no mapa, é a que vai desaparecer esa conexión no aeroporto de Peinador, no aeroporto de Vigo, como dicimos con Londres. Alvedro é a nota positiva, porque é o único que aumenta un 6% o número de prazas. No outro lado, a Lavacolla, van a ver perfectamente neste gráfico. É a terminal máis afectada de España nos próximos 5 meses. Aí o temos. Son os voos os que se perden, máis de 2.000 se comparamos esta campaña coa do ano pasado. E tamén o que se perden, van a ver perfectamente, son moitísimas prazas. 1.300.000, a que estaban na anterior campaña, na de 2024, esa campaña de inverno, as que quedan agora están por debaixo, son unhas 901.000. Pois os voos para algúns dos destinos que comentábamos saen hoxe dende o aeroporto Rosalía de Castro por última vez. Demetrio Morenza, que está ali, cales son e cal é a sensación, sobre todo, dos viaxeiros? Sí, hoxe van sair por última vez eses voos con esta compañía irlandesa de baixo custo con destino a Alicante, que o fará ás 5:05 da tarde, e outro que será xa pola noite ás 10:05 con destino a Palma de Mallorca. Serán eses destinos, un deses dous destinos que van desaparecer por parte desta compañía. E a sensación, si falamos con algunhas persoas, esta mañá foi unha mañá con moi pouco movimento de viaxeiros, pero con aqueles cos que puidemos falar, resígnanse, é unha decisión empresarial, pero tamén recoñecen que é unha situación moi incómoda para eles, porque isto vai supoñer máis custo, porque os billetes que podan atopar agora para eses destinos vai ser con outras compañías e seguramente lles hagan máis caros ou terán que buscarse outro medio para trasladarse a eses destinos. Esta fin de semana arranca a temporada aeroportuaria de inverno. Galicia perde cerca de 441.000 prazas respecto do inverno pasado. O recorte de servizos de Ryanair é unha das causas principais e o aeroporto de Santiago o máis afectado. É unha faena para todos os usuarios que realmente podemos facer viaxes a baixo custo e deste xeito pois veríamos afectados para viaxes tanto desde Santiago de Compostela como desde Vigo tamén. Na Lavacolla desaparecen 18 voos e máis de 3.000 prazas diarias, a maioría da compañía irlandesa que só operará desde Santiago con Tenerife, Valencia, Lanzarote, Londres e Sevilla. A nivel internacional, a capital galega limita as súas conexións directas nos próximos meses, ademais de a Londres, a Suiza e a París. Moitos viaxan por traballo, entón, claro, complícase os traslados.
Ryanair deixa Peinador sen o seu único destino internacional regular, o de Londres, a partir de xaneiro. As conexións estables durante o inverno no aeródromo vigués cinguiránse a Madrid, Barcelona, Tenerife e Gran Canaria. Alvedro é o único aeroporto galego que mantén prácticamente a mesma oferta, con voos domésticos a Madrid, Barcelona, Málaga, Valencia e Gran Canaria e internacionais a Londres, Xinebra e Milán. A terminal coruñesa é tamén a única con incremento de prazas, en concreto un 1,8% máis. Falamos sempre de voos regulares, pero están previstos no período varios servizos charter puntuais desde Galicia a destinos como Laponia, Marrakech ou o Cairo. O Foro Cidadán polo ferrocarril continúa denunciando a deficitaria comunicación por tren das comarcas de Ferrolterra, Eume e Ortegal, excluídas, sinalan, do proceso de modernización do transporte ferroviario. Esta mañá reclamaron máis frecuencias e mellores servizos no traxecto entre Ferrol e A Coruña, nunha viaxe reivindicativa que os levou ata Ponte de Eume. Piden máis frecuencias, menos tempo de viaxe e horarios que se acomoden ás necesidades dos usuarios. Daquela o tren volvería a ser unha opción válida de transporte pros veciños de Ferrolterra e un elemento clave na dinamización da comarca. Canto máis xentes utilicemos ese servicio e máis oferta teñamos, en mellores condiciones estaremos para non quedar fora dos investimentos que hai que facer nos próximos anos, porque senón perderemos décadas. Tamén pedimos que a Xunta de Galicia pida as transferencias do que as cercanías, pero tamén, nese caso, que o Goberno do Estado teña que sufragar os gastos, de momento, como fixo con outras autonomías, de modernizar o que é o transporte tamén, os medios, verdad, para vir os trenes e demais. O Foro Cidadán polo Ferrocarril reivindica un tren do século XXI que rescate a comarca do illamento. Esta semana sumou o apoio dos alcaldes da Mancomunidade de Concellos da comarca de Ferrol. O tren é deficitario ou non existe, no noso caso non temos ningunha parada e desde logo apoiar esta reivindicación, pero que xa é a nosa dende fai moitos anos. Reiteramos novamente a necesidade de que a veciñanza da comarca de Ferrolterra e tamén das comarriñas betanceiras estén comunicadas coa Coruña e a partir de aí co resto do territorio galego e de España con a conexión que sea acorde ao século XXI e non como a que temos agora, que está prácticamente como se inaugurou hai agora máis de 100 anos. Despois de se concentraren no apeadoiro de Ponte de Eume, camiñaron ata o Concello para dar lectura ao manifesto. O foro prepara unha gran manifestación polo dereito ao tren pro próximo 30 de novembro. Deputados do Partido Popular de Ourense e Lugo advirten que o goberno de Sánchez está a poñer en perigo a seguridade viaria na Nacional 540 ante a falta de avances na rehabilitación dun firme din absolutamente deteriorado. Denuncian que o goberno central non está a dar unha resposta clara e concreta sobre as obras executadas ata o momento nesta estrada e tampouco aclara a data prevista de finalización. Os populares insisten en que esta vía é clave para conectar as cidades de Lugo e Ourense. O líder dos socialistas galegos, Xosé Ramón Gómez Besteiro, acusa a Rueda de castigar a provincia de Lugo por marxinalan os investimentos previstos nas contas da Xunta pro ano que ven. Que trata a esta provincia do mismo xeito que o ano pasado, como unha peza de cambio político, en definitiva, sin preocupacións por esa Galicia interior que representamos Lugo e Ourense, por certo, tamén. Son estas dúas provincias que no ano 22 e no ano 23 dos fondos territorializados fundamentalmente que van destinados a Lugo e Ourense, pois no ano 22 e no ano 23, é boa casualidade, pero lle tocaron 0 euros. En Zaragoza, o líder dos populares sinalou que España non é Pedro Sánchez. Feijóo asegura que lle preocupa que dentro e fora da Unión hai certas dúbidas da estabilidade española. España no es su arrogancia, España no es su mentira, España no es su soberbia, España no es su corrupción, España sí es decente y España sí tiene un proyecto de futuro. Digámoslo, estamos orgullosos de España y ese gobierno no representa a la mayoría de los españoles. Os Estados Unidos aumentan a súa presenza militar no Caribe nunha das operacións máis grandes dos últimos anos. O portaavións nuclear Gerald Ford xa navega cara a rexión, mentres miles de soldados, buques e avións reforzan o dispositivo. Toda operación se coordina dende a Florida, onde está o centro de mando do Comando Sur. Dende Miami, Rosa Conde, contanos os detalles.
O despregue militar dos Estados Unidos no Caribe dá un salto histórico coa chegada do portaavións nuclear Gerald Ford, o máis avanzado da súa flota. Ven dende o Mediterráneo e, aínda que non se confirmou a data exacta da súa chegada, traerá máis de 5.000 militares e uns 75 avións de combate. Xa hai 10.000 efectivos operando na zona con buques de guerra, un submarino nuclear e aviación estratégica. Nos últimos meses, a Mariña estadounidense asegura ter destruído varias narcolanchas cuns 43 mortos. Trump presenta o operativo como unha campaña contra o narcotráfico e as redes vinculadas ao réxime de Nicolás Maduro en Venezuela, pero tamén como unha demostración de forza. Toda a operación coordínase dende Florida, onde o Comando Sur dos Estados Unidos, con sede aquí en Miami, supervisa e segue minuto a minuto este enorme despregue militar no Caribe. Grazas, Rosa. Volvemos á comunidade, porque voluntarios de toda a comunidade en Galicia traballan simultaneamente en 5 zonas castigadas polos incendios deste verán. Están repartindo palla e sementando trigo para combater as escorrentías de cinza ás captacións de auga. Un traballo de recuperación tralo lume no que a Xunta inviste 500.000 euros. A localidade de Santa Baia de Montes, en Cualedro, é unha das zonas onde están actuando os voluntarios. Neste concello arderon este verán 8.000 hectáreas, o 70% da superficie. Agora o risco son as escorrentías de cinza que ameazan as captacións de auga para o consumo. Nós estamos traballando para frear a erosión, non? O que estamos botando de palla con unha certa espesura para que despois cas chuvias agora do outono pois non se leve a terra fértil. Primeiro sementan trigo e sobre o gran esparexen palla para suxeitar o terreo nas zonas máis danadas polo lume. A zona a defender é esta, que vemos que se a movemos e ven a auga, despois a arrastra e os leva aos cursos fluviais. Eu traballei de bombeiro forestal no Brao e o noso xefe de brigada mandounos o que había o voluntariado este e nada. Síntome ben comigo e con ver que hai xente que axuda a recuperar todo o que se perdeu. Esta acción, na que colaboran a Consellería de Medio Ambiente e a Dirección Xeral de Xuventude, arrincou simultaneamente en 5 puntos dos máis castigados polos lumes deste verán, na Serra do Invernadoiro e nos concellos de Chandrexa, Manzaneda, Vilamartín e Cualedro. Nesta campaña pois destinamos 500.000 euros, pero en patrimonio natural disporemos no vindeiro ano de 48,1 millóns de euros, que Ourense incrementa un 7% a súa partida. Continúa tamén o reparto de alimento para a fauna das zonas afectadas polo lume. E imos coñecer agora algo máis sobre a banda marrón, un fungo que seca as follas dos piñeiros. Estamos na Pastoriza, concello lugués, cunha gran riqueza forestal e no que parte dos seus piñeiros están afectados pola banda marrón, como popularmente se coñece o fungo que seca as follas da variedade radiata. A conselleira de Medio Rural explícalles os propietarios da comunidade de Montes que tiveron que cortar estas 125 hectáreas de piñeiro que lle supón a flexibilización da moratoria de eucalipto ás plantacións afectadas pola banda marrón. Poderán plantar o 50% desa superficie a eucalipto durante un turno e o outro 50% a outra especie de conífera, pois que non teña esa afección pola banda marrón ou a frondosas. Neste monte optan por non poñer máis árbores. Fai 2 anos tomamos a decisión de cambiálo a pastizal. A conselleira explicou outras novidades da moratoria. Pois un monte de veciñal, por exemplo, que estuvera eucalipto e que irá transformalo a piñeiro ou frondosas, pois poida esa superficie ir a outra zona de Galicia. María José Gómez informou de que se publicarán novas liñas de axudas de ata un 65% para as plantacións de coníferas e frondosas para montes veciñais. Para os particulares, especialmente para as faixas secundarias dos lugares nos que houbo lumes, lembrou que dende a Xunta estánse dando de balde frondosas e froiteiras, un agasallo do que tamén se poden beneficiar iniciativas veciñais.
Justo na intermodal de Compostela, onde os servizos de emerxencia sufocaron esta noite un incendio nun vagón dun tren estacionado nas vías. O lume saía da parte inferior dun tren baleiro situado na estación. Ata o lugar desplazáronse efectivos do GES, de Brión e de Padrón, ademais da Policía Nacional e a local. Movilizáronse as urxencias sanitarias 061, xa que unha persoa precisou ser trasladada ao hospital por queimaduras nas mans. O lume orixinou atrasos en 4 trens de media distancia e un hablo entre Madrid e A Coruña. E outro incendio fixo saltar as alarmas esta noite tamén na capital galega. Foi no local de hostalaría, en pleno centro da cidade. As lapas prenderon na cociña e unha densa fumareda estendeuse rapidamente por todo o local, obrigando a desaloxar os clientes que estaban ceando ás portas da fin de semana. Había moita xente, pero a evacuación levouse a cabo sen ningún problema. E outro fogo durante esta madrugada nunha residencia de maiores de Cidade Real deixa unha persoa falecida. Un dos residentes do centro da localidade de Carrión de Calatrava morreu a causa das lapas que se orixinaron nas instalacións. Todo indica que se orixinaron por un fallo nun conducto eléctrico, malia que aínda se investigan as causas. Dúas traballadoras da residencia que colaboraron na extinción do incendio cos bombeiros e na evacuación dos 96 maiores que viven nela precisaron, canda uns dos maiores, o traslado ao hospital por inhalación de fume. A residencia foi desaloxada e os ingresados están aloxados noutros centros ou con familiares. Quiero poner en valor el trabajo de las dos personas, los dos trabajadores que están en el turno de noche, que gracias a ella se ha evitado pues, que las víctimas hubiesen sido mayores, pues son las que han llevado prácticamente el peso de toda la evacuación. Están en el servicio de urgencias, en observación, y creemos que se recuperará pronto y bien. A policía desmantelou dúas organizacións criminais que cometían asasinatos e tráfico de drogas. Axentes da Policía Nacional nunha operación conxunta cos Mossos de Escuadra e as autoridades serbias lograron desmantelar dúas bandas relacionadas cun clan serbio que asasinaban e traficaban con cocaína. Hai 13 detidos en España, 10 en Serbia e un en Dubai. En Serbia, ca participación de axentes españois, realizáronse 22 rexistros ca intervención de 300.000 euros, reloxos de luxo, vehículos e teléfonos encriptados. Atribúeselles un asasinato, 3 intentos e a introdución de varias toneladas de cocaína en Europa. As autoridades serbias imputan a 28 persoas, algunhas delas en busca e captura. O Parlamento Europeo aprobou esta semana o novo carné de conducir, que será común para todos os Estados membros da Unión, e introduce cambios como que se poderá sacar a partir dos 17 anos. María Calvo, dende Bruselas, ten máis datos. Sí, esa é unha das principais novidades. Os mozos poderán poñerse ao volante dende os 17 anos, aínda que deberán conducir acompañados ata cumprir os 18. Outra nova é que o clásico carné de plástico desaparecerá para dar paso a unha versión digital válida en toda Europa e que terá unha duración de 15 anos para coches e para motos. Tamén se inclúe un período de 2 anos de proba para os condutores noveis e controis máis estritos para os maiores de 80 que deberán superar unha proba sobre os novos sistemas de seguridade. No caso das infraccións máis graves, as sancións tamén serán máis duras. Todo isto co obxectivo de reducir accidentes e unificar as normas de tráfico nos 27. Os países terán ata 4 anos para adaptarse ao novo modelo europeo. Grazas, María. O mundo da tecnoloxía móvil avanza día a día. A última novidade que xa ofrecen algúns fabricantes son as chamadas SIMs virtuais, que veñen substituir as xa clásicas tarxetas físicas que se introducen no teléfono. O novo sistema ten moitas vantaxes. Dende hai 3 décadas que temos que enfrontarnos á delicada operación de introducir a tarxeta SIM cada vez máis pequena no estreito oco do teléfono móvil. A partir de agora iso xa non vai ser necesario, polo menos nos modelos máis modernos. Imponse a tarxeta virtual, un código digital que habilita unha ou varias liñas no dispositivo. O sistema ofrece diversas vantaxes. En primeiro lugar, por comodidade de servizo. A hora de cambiar de compañía, non necesitamos estar cambiando de SIM ou esperando a que nos envíen unha SIM nova. Senón, con escanear un código QR, xa cambiaríamos de compañía e mantendríamos o mismo número. Este é un paso máis para poder dispoñer de privacidade e varias liñas no mesmo dispositivo. E tamén por seguridade. Non é tan doado duplicar unha eSIM, que é casi imposible, non o podemos dicir, pero é moito máis difícil. Duplicar unha tarxeta SIM é moi doado, é algo que antes estábamos moi acostumados. O prescindir da tarxeta física habilítase máis espazo no aparello, para a batería, por exemplo. É útil sobre todo a hora de viaxar, xa que permite contratar liñas temporais ou tarifas de datos nos países de destino esquivando o roaming.
Son pocos los teléfonos que entran, los modelos, pero sí se ve padre, interesante. No estás limitado a tener que, sobre todo, andar metiendo y sacando y que la puedes perder. Y yo creo que puedes tener más de una, ¿no?, dentro del mismo dispositivo. Más allá de que hay teléfonos que soportan doble SIM, yo creo que eso es una ventaja interesante. O único que vexo é a comodidade, non ter que andar cambiando unha tarxeta dun móvil para outro. Comezou Apple cos últimos modelos de iPhone, pero axiño implementarán o resto de fabricantes. O Colexio de Ópticos organiza esta fin de semana unhas xornadas profesionais con máis de 200 participantes que comparten as súas experiencias clínicas en campos como a rehabilitación visual de pacientes con baixa visión. Analizaron como repercuten os novos dispositivos tecnolóxicos na mellora da calidade de vida destas persoas. A visión humana está deseñada para ver de lonxe, pero os novos hábitos de ocio e as prácticas laborais fan que aumente moito a exixencia de visión de cerca. Esta demanda é maior que a propia evolución do sistema visual e ten consecuencias desde idades moi temperás. A miopía xa foi declarada como pandemia pola Organización Mundial da Saúde. Tenemos que intervenir porque si eso llega a pasar de una cierta cantidad de dioptrías ya en un futuro podría darte más problemas patológicos que van asociados a esas miopías. Entonces nosotros como profesionales sanitarios tenemos que hacer que eso no pase, o sea, intentar que esa miopía sea lo más baja posible, tanto con prevención, que es algo que todavía no lo hacemos, pero como nosotros tenemos que incidir en esa prevención y una vez que ya debuta esa miopía, pues intentar que sea la más baja posible. Insisten en que é fundamental para poder intervir e ter bons resultados. No debemos olvidar que el 30% del fracaso escolar está relacionado con problemas de visión. Y no siempre son con problemas de que tengo miopía, tengo hipermetropía. No, es que esos ojos no están funcionando a la vez, no están bien coordinados, tienen un problema de convergencia, de divergencia, de acomodación. O aumento da esperanza de vida fai que medren tamén os pacientes que desenvolven baixa visión. Para eles, os sistemas tecnolóxicos e a intelixencia artificial melloran significativamente a súa calidade de vida. Dispositivos como poden ser cámaras que van incorporadas nas varillas das gafas para axudarlle ás persoas a reconocer rostros, a identificar produtos, a identificar cores, hasta incluso aplicacións de telefonía móvil que lle van a permitir tamén mellorar moitas situacións do día a día. Aseguran que a Lei de Saúde Visual rexistrada no Congreso incluiría o seu labor desde a atención primaria e permitiría mellorar a saúde visual de toda a sociedade. Cada vez vivimos máis sanos, a esperanza de vida supera os 80 en España. En Galicia, xunto con Xapón, temos o récord de maiores de 90. Pero como facer para vivir máis cunha boa calidade de vida? En Santiago desenvolvéronse unha xornada sobre longevidade que nos lo aclararon da man de expertos. Simplemente saber que o corpo ten memoria. O que fagas aos 40 inflúe e moito en como estarás aos 70. Mais aló da xenética, hai factores que teñen un gran peso para envellecer con saúde. Por ejemplo, el dormir, que es algo a lo que no le damos mucho valor. Nuestras células de nuestro cuerpo durante la noche, cuando tienes un sueño profundo y restaurativo, es cuando van a hacer la limpieza más profunda. El ejercicio físico, que también es gratis. La tercera es también la alimentación. E tamén como nos coidamos a nivel social. A soidade embellece, así que interactuemos máis para vivir máis e mellor. Muchas enfermedades aparecen con la edad, actuemos en el ritmo de envejecimiento, mantengámonos jóvenes más tiempo, tardarán más tiempo en entrar las enfermedades. Lo que hay que hacer es tener buenas vivencias, mover nuestro cerebro, por decirlo así, o ejercitarlo lo más posible, y eso es bueno para nuestra actividad cerebral. Galicia xunto con Xapón están a cabeza de Europa en longevidade. A tranquilidade das aldeas, o aire puro, os cotilleos entre veciños, os nosos produtos da horta poden ser a clave. Un exemplo de saúde que debemos preservar como un dos seus moitos importantes legados. O conselleiro de Emprego, José González, recibiu hoxe as persoas beneficiarias da novena edición das bolsas Excelencia Mocidade Exterior 2025-2026. Son 250 mozos e mozas beneficiarios que cursan estudios en máis de 70 másteres das 3 universidades. A maior parte proceden de América Latina e outros de países europeos. O conselleiro insistiu neste acto que é urxente que o Goberno axilice o proceso de homologación das súas titulacións de orixe para potenciar o seu talento e para permitir a súa inserción laboral na nosa comunidade. Estas bolsas puxéronse en marcha en 2017 en Galicia, co obxectivo de atraer talento cualificado e fomentar o retorno da mocidade universitaria galega residente no exterior.
Este es un esfuerzo que hacemos cada año para traer a 250 gallegos y gallegas del exterior aquí sus posgrados, pues con una inversión importante. Digo inversión porque no es un gasto, en estas 9 ediciones casi 15 millones de euros, 1.700 gallegos y gallegas del exterior, el 85% de los que vienen se quedan aquí trabajando. Centos de persoas acudiron hoxe no Concello coruñés de Teo a unha celebración moi especial, a dos 25 anos de Special Olympics Galicia. Esta entidade agrupa familias e profesionais que promocionan a inserción social das persoas con discapacidade intelectual, pero empregando unha ferramenta especial como deporte dende a súa faciana non competitiva, senón como catalizador de relacións sociais e como benefactor de saúde. No acto, no que participaron ademais das 40 entidades que forman parte da asociación, representantes institucionais da Xunta, concellos, deputacións e universidades colaboradoras, salientouse o papel do deporte como ferramenta de empoderamento e inclusión social. Queda unha semana para o Samaín, que nos últimos anos se asimilou ao Halloween norteamericano. E xa hai quen ten a casa decorada. Outros andan a procura de disfraces para a noite en que o divertido é pasar medo. Iria Soengas. Sí, o Samaín é unha tradición ancestral que celebraba o remate das colleitas e o comezo do inverno. Era tamén o momento en que se abrían as portas entre este mundo e o máis alén para darlle a benvida aos mortos. A tradición celta migrou a América para converterse no actual Halloween. Hai moitas localidades galegas que están a recuperar a esencia do Samaín, mentres que na rúa triunfa o espírito de Halloween con disfraces terroríficos ou nenos que piden doces polas portas. Queda menos dunha semana, pero xa hai que está na procura do disfraz máis terrorífico. Dende as meigas e a Santa Compaña ata as personaxes das películas e series máis arrepiantes, se buscamos disfrace pro Samaín hai que ter en conta que canto máis horrible, mellor. Algo así como terrorífico, un poco de sangre, algo que sea de miedo, que dé miedo. Tenemos la temática de Beetlejuice, que también salió la película, entonces la gente quiere Beetlejuice. Y bueno, después está también los personajes clásicos de siempre, la bruja, el brujo, los fantasmas. Pero vamos a ir disfrazados de Midsommar, e logo o venres na Coruña, vamos a ir por donde sexa e vamos de Pierrots, tipo os payasos. Eu voume disfrazar de vampira cas miñas amigas. En tendas de disfraces e complementos traballan estes días para que os que se suman á noite do terror poidan sacar o seu lado máis escuro. Vou ir de esqueleto. E como é o disfraz? É como un chándal, como un esqueleto de Frankenstein. Estou no pensando porque vou a un concerto e no concerto sí que se dixo que os cantantes podían ir disfrazados e tal, entón animábase a xente que ia. Aquí por Santiago temos o plan pois ir pola zona bella de bares para ver o ambiente que hai. Pues vengo a ir a Ourense, que tienen preparado unas ciertas actividades, tiene el túnel del terror y estaba pensando pues mirar para un disfraz, a lo mejor algo así de demonio. Queda tempo para pulir os detalles dos traxes ata o próximo venres. Outra cousa é a decoración das casas. Xa hai días que vivendas e negocios locen cabazas, esqueletes ou fantasmas. Cada vez hai máis mascotas, cans, especialmente as que lle dedicamos todos os coidados como un membro máis da familia. No mercado atopamos todo tipo de servizos, elementos para eles. Un sector en auxe que se promociona con eventos como o Salón de Animais de Compañía que se celebra esta fin de semana en Pontevedra. Xoan Pereira. Si é unha feira sobre mascotas, pero sobre todo vai dirixida a propietarios de cans, que é o animal de compañía máis numeroso. Hai máis cans que nenos. É o caso de Pontevedra, por exemplo, que acolle a terceira edición deste evento en que podemos atopar todo tipo de comidas, utensilios e complementos para cans e gatos. Un sector en auxe con cada vez máis oportunidades de negocio. O salón acolle tamén probas de axilidade e demostración de adestramento de cans. O salón abrangue todas as facetas que teñen que ver coas mascotas, comezando pola propia actividade física dos animais. Exercicios de axilidade e educación para desenvolver sobre todo as capacidades mentais do can. Os cans necesitan traballar, os cans necesitan usar non só a parte física do seu corpo, senón a súa parte mental. É moi importante. Clases prácticas de adestramento para educar ou corrixir malos hábitos, tamén probas deportivas que requiren, máis que nada, moito adestramento. Hay razas que son mejores para poder realizar el trabajo en sí, perros más ágiles, más ligeros. Un perro muy grande le va a costar más hacer los movimientos tan rápidos.
pero a nivel lúdico se puede realizar con cualquier perro. Cada raza ten a súa estética. Hai algunhas que a explotan case como modelos profesionais. Viven rodeados de glamour e luxo. Un nicho de mercado con cada vez máis adeptos. Xente cada vez está máis concienciada. Gústalles levarlos guapos, como ti te pos guapo para salir, pois gustalle levar os cans e os gatos. Novos emprendedores, aquí sirven para orientar a xente que quere volver a meterse neste mundo, a empezar en este mundo, e como facer, porque cada día hai máis demanda disto. Como a un membro máis da familia, dáselles tamén a posibilidade de que participen de tradicións humanas. É un sequiño para meter as 12 chuches, para darlle as 12 campanadas aos cans. É pensado para crear ese momento con ele. Máis mascotas que nenos, din as estatísticas, que reflicten tamén unha realidade que non mingua, os abandonos. Ojalá no tuviéramos que existir, pero mientras la gente no se conciencie que un perro no es un juguete, es un ser vivo que necesita cuidados, necesita tiempo. Precisan do noso coidado e afecto, porque devolven multiplicado todo o que reciben. O mellor do surf nacional dase cita hoxe en Malpica, unha proba puntuable no Campeonato Español que reparte cartos e material técnico. Conta ademais con varias actividades durante a xornada. Paula Cantelar está ali. Sí, David, aquí pudemos ver os participantes competir a primeira hora desta mañá, pero despois houve un tempo prudente para que mellorasen as condicións meteorolóxicas e que pudesen volver os participantes a surcar, literalmente, as olas. Aquí nestes momentos, dende fai 50 minutos, volveron os participantes a seguir competindo, e que estamos, como ben indicas, David, neste Malpica Surf Fest, é unha das grandes citas do outono que, como comentas, combina deporte, música e ambiente surfeiro aquí nesta praia de Area Maior en Malpica de Bergantiños. Aquí estánse disputando esta fin de semana o Campeonato de España de Subolas e tamén a Liga Nacional de Longboard. Hai máis de 6.000 euros en xogo, en premios, e baixo a organización dos da casa de One Surf Academy, daqui, de Malpica de Bergantiños. Ondas e táboas fan de Malpica o centro do surf nacional por un día, e é que durante toda a xornada a praia da Area Maior acolle o Malpica Surf Fest, un evento que achega os representantes máis salientables do circuito nacional e que tamén conta co ambiente máis atractivo para os seguidores desta afección. Ya es la primera edición de lo que es el Malpica Surf Fest, por ese tema de que vamos a meter más actividades para hacer un fin de semana ameno en Malpica y que bueno, la gente pueda venir a disfrutar de los mejores surfistas nacionales en estas modalidades y además pues tener un día agradable en la playa en torno al surf aquí en el paseo de la playa de Malpica. A competición que conta que as probas finais para este serán acolle 40 participantes de dúas especialidades, a de longboard, na que se desenvolve unha das probas da Liga Nacional, e a stand-up paddle, da que sairá o campeón de España. Hago longboard, que é con unha táboa moito máis longa, en vez de xirar se fan pasos para chegar a punta, tamén os xiros máis suaves. En as semifinales e despois, se todo vai ben, a final. E como te ves para as semifinales? Ben, con moitas ganas e con ganas de que mellore o mar. O festival, que además de competición tamén inclúe mercado e actuacións musicais, está organizado por One Surf Academy. Súper divertido, están Johnny y Víctor que montaron ahí un par de puestos chulísimos y con Toni que lo han organizado genial y está súper bien. Aínda que a Vila Coruñesa se acollera competicións previas, o Malpica Surf Fest pretende converterse nunha cita ineludible para desfrutar do deporte e das excelencias da Costa da Morte. Como cada ano, esta noite terá lugar o cambio de hora de inverno. Desta forma, haberá que axustar o despertador, pois ás 3 da madrugada este domingo pasarán a ser as 2 da mañá. Nuño. Sí, ese cambio de hora nocturno que será motivo de alegría para moitos, pois poderán dormir unha hora máis esta noite. Especialmente agradecerán persoal como panadeiros ou traballadores dos locais de ocio nocturno. Un cambio de hora que ven dando moito que falar nos últimos días, pois podería ser o derradeiro da historia. Será así se a Unión Europea acaba por aceptar a proposta do Goberno Central para eliminalo permanentemente a partir do 2026.
Grazas, Nuño. Alfonso Rueda agradece o traballo do ata agora delegado do pobo saharaui en Galicia, Mohamed Medi, que será substituído no cargo. O presidente da Xunta reuniuse con el para darlle as grazas pola súa dedicación para manter vivos os lazos de solidaridade entre Galicia e o pobo saharaui. Lembra a Xunta que dende que se puxo en marcha o programa Vacacións en Paz, as familias galegas levan acollidos case 8.000 nenos que viven nos campamentos de refuxiados saharauis. Valdesoto, na localidade de Siero, é o pobo exemplar de Asturias 2025. A familia real está no pobo visitando algúns dos lugares máis emblemáticos. Este ano é por primeira vez o galardón entrégao a princesa Leonor, Marcos Sueiro. Hoxe en Valdesoto, no concello asturiano de Siero, é un día de festa. Os veciños recibiron a visita da familia real e a princesa Leonor entregoulles o premio o pobo exemplar de Asturias. Un día tamén frío e con nubes, pero que abriu as portas para vitorear os reis, a princesa e a infanta Sofía. A primeira parada foi aquí onde estamos na Casona de Leceñes, unha bella casa recuperada que a familia real percorreu mentre se paraba coa xente, coa veciñanza. Mentre camiñaban, atoparon, por exemplo, fíxense, pitas soltas, dous bois xunguidos e ata un palleiro que chamou a atención do rei e de dona Leonor. Moitos veciños ían vestidos con roupas tradicionais que recrearon unha paisaxe de conto. Despois chegou, lóxicamente, o tempo dos discursos e do recoñecemento de dona Leonor. A princesa volveu a afianzar o seu vínculo co Principado con Asturias e os cidadáns volveron vitorear a familia real. Estamos aquí porque quiero que todo el mundo sepa lo acogedores, cariñosos y ejemplares que sois. Lo habéis demostrado durante mucho tiempo, mucho antes de que presentarais por primera vez la candidatura a este premio, cuando yo no había ni nacido. Pero creo que ha merecido la pena la espera y la paciencia para ver ahora todo lo que habéis logrado con el esfuerzo colectivo y el modo en que los vecinos os unís para poner en valor vuestras tradiciones y vuestra cultura. E seguimos en Asturias. A osiña bautizada como Alba foi liberada este sábado nun hábitat adecuado da Cordilleira Cantábrica tras completar o seu período de aclimatación. Axentes do medio natural rescataron a cría de oso pardo cantábrico en Teberga, en Asturias, no mes de abril, xa que non tiña posibilidades de reencontrarse ca súa nai en condicións de seguridade. Pasou 6 meses en 2 centros de recuperación, un en Cantabria e outro na provincia de León. Agora Alba, de 38 kilos de peso, presentaba condicións favorables para regresar ao medio natural. Foi liberada nun hábitat propicio para o seu desenvolvemento, unha zona pouco poboada e con abundante alimento. Con Alba xa son 6 as crías de oso que o Principado de Asturias liberou dende que en 2019 comezaran a utilizar as instalacións de aclimatación.